restauración da Casa Rectoral de San Martiño é un símbolo da labor cultural levada a cabo polo BNG nos últimos 8 anos. Non só supón a recuperación do patrimonio cultural, moi importante e moitas veces esquecido, senón tamén darlle unha proxección de futuro. A Casa da Música e a Escola Municipal de Música deben ser un motivo de orgullo para todas as moañesas e todos os moañeses, igual que a Casa da Cultura de Belendo, a rehabilitación do Centro Cultural Daniel Castelao, a restauración do Centro Cultural Rosalía de Castro de Domaio e tamén o condicionamento para usos sociais e culturais da primeira planta da Praza de Abastos. Ampliamos e melloramos os espazos a disposición das asociacións culturais de Moaña, pero queda un gran reto pendente, a construción do auditorio municipal que Moaña merece, para poder dotala das instalacións e dunha xenda cultural estable, e a eso adicaremos o máximo esforzo durante estes 4 anos.